e é un exemplo tamén de colaboración, de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello, porque, ao final, eh, para o alcalde o importante era ter o centro de día ampliado, un objetivo no que nos coincidíamos e atopamos as maneiras de, de, facelo, de facelo realidade. Por iso, podoxe anunciar a ampliación de personal deste centro coa contratación de tres xericultores máis, o que permitirá eh, o objetivo que o alcalde e a Corporación Municipal tiñan para a chantada que era ampliar o número de prazas de 25 a 40 plazas. A plantilla deste centro pasará de 8 a 11, de 8 a 11 persoas. O conselleiro de Política Social, José Manuel Rey Varela, visitou esta mañá as instalacións do centro de día de Chantada que xestiona de maneira directa a Administración Autonómica con persoal do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar. Este centro que estreou ano pasado o seu actual emplazamento nunhas antigas instalacións educativas que foron totalmente reformadas dá servizo na actualidade a 25 usuarios. Rey Varela referiuse tamén á modalidade de servizo de axuda no fogar neste municipio no ano 2009, 84.000 euros de investimento, agora 285.000 euros de investimento. Por lo tanto, unha progresión importante que se traduce en 30.000 horas de axuda no fogar nos domicilios, nas casas, nas aldeas eh, de Chantada. Non? Por lo tanto, creo que entre todos estamos traballando ben, Na actualidade, o equipo que atende o centro de día está formado por unha psicóloga que tamén fai as funcións de directora, catro xerocultoras, unha traballadora social e unha fisioterapeuta. O rexedor chantadino Manuel Varela e o voceiro do Partido Popular Javier Rodríguez Medela acompañaron os responsables da Administración Autonómica a unha visita polo centro de día e polas estancias onde se atopan os usuarios a desenvolver distintas actividades salvando pequenas cousas, pois estamos moi satisfeitos con esta consellería, como con outras, non? pero dunha maneira especial con esta. Eh, te, estamos funcionando no centro de día que as 25 plazas que nos viñan desde atrás, me parece que nos ven un aumento para chegar incluso a 40, están nos aumentando tamén as mm, horas de atención no fogar para sobre todo as persoas dependentes, e, bueno, pois, eh, temos pequeniñas lagunas que hoxe antes de que se vaya xas vamos a, a, explicar e esperemos que si hasta ahora estábamos funcionando ben a partir de hoxe, pois pues, moito mellor. As obras de acondicionamento do imoble que hoxe alberga o centro de día de Chantada foron impulsadas polo Concello e financiadas na súa maior parte con cargo a unha subvención concedida pola Xencia Galega de Desenvolvemento Rural. Trátase dun centro de día municipal que forma parte da rede autonómica ao estar xestionado por persoal propio do consorcio. O xerente desta entidade concretou os tempos nos que se proxecta esa ampliación de prazas a partir do mes de octubre xa, se van a ir. Posiblemente esa incorporación sea gradual en función de que vaya para ir pouco a pouco, pois primeiro unha primeira secultura que permitirá xa facer un primeiro incremento de prazas, pero a idea é se a demanda é suficiente de aquí antes de final de ano que este xa, xa sempre cando haxa eh, suficientes usuarios para tal, pero para dar cobertura a estos 40, pero en octubre xa se incorporará a primeira a, a novo persoal.